Nacín en Baamorto, en Monforte, exercín a miña profesión de médica en moitos concellos da provincia, o que me permitiu conocela moi ben. No meu último destino en Viveiro, dei o salto á política, sendo concelleira de Servicios Sociales co alcalde Melchor Roel. Tomei posesión en xullo de 2018, son a primeira muller nomeada subdelegada do Goberno en Lugo, asumín a representación do Goberno Central na provincia con orgullo e con agradecemento e tamén con moita responsabilidade ao ser a canle de comunicación directa entre o Goberno e a provincia. Como subdelegada, correspóndeme a dirección das Forzas e Corpos de Seguridade do Estado na provincia, polo que o primeiro que fixen tras o meu nomeamento foi presentarme aos seus mandos e aos responsables dos organismos periféricos da Administración Central. A acollida foi excepcional e moi respetuosa. A presencia femenina nas administracións vai en aumento pouco a pouco, pero imparable. En Galicia estamos en 3 das 4 subdelegacións do Goberno, ademais en Lugo temos directoras ao frente da Axencia Tributaria, do Servicio de Emprego, da Demarcación de Estradas e por primeira vez unha muller ao frente da Comisaría de Monforte de Lemos. Animo as mulleres, nenas e mozas a que se preparen para acceder á administración coa aspiración de obter postos de responsabilidade.